Como é costume, o Bloque Nacionalista Galego celebrou en Rianxo o seu acto nacional en homenaxe a Castelao, cando se cumpre o seu 75 cabo dano. Nun ateigado auditorio con militantes e simpatizantes da formación frentista, a voceira nacional Ana Pontón volveu a reivindicar o rianxeiro como a figura central do nacionalismo. Na súa intervención anunciou a proposta que o seu grupo levará este martes ao pleno do Parlamento para que o autor do Sempre en Galiza sexa recoñecido como o primeiro presidente de Galicia. Na nosa historia contemporánea, ninguén ten unha folla de servizo tan extraordinaria. Toda a súa vida e obra constitúen un inmenso legado político e cultural que é preciso administrar e divulgar, facendo que os seus ideais se fagan realidade na Galiza de hoxe. E como mostra dese recoñecemento e tamén para facer xustiza, imos levar ao próximo pleno do Parlamento de Galiza o vindeiro martes que se recoñeza de maneira legal e oficial a verdade que Castelao foi o primeiro presidente de Galiza. Un recoñecemento que debe ter carácter oficial e legal, porque está históricamente xustificado, porque é reparar tamén a nosa memoria histórica e colectiva e porque este feito debe significar un orgullo para as nosas institucións e para o noso pobo. Tras o acto político no auditorio, a homenaxe continuou posteriormente no Paseo da Ribeira, coa tradicional ofrenda floral ante o busto do histórico galeguista, baixo os acordes do himno do antigo Reino de Galicia.